Hola a todos. Oxe, viñemos a todos que dese cebre para contarvos unha historia moi bonita, unha historia de amor. A historia de amor dun neno, dun adolescente, que se enamorou da gaita cando aínda non tibera nunca ninguna cerca. Enamorouse mirando para ela nunha postal daquela dos anos 60. E un día, no seu colexio no que ele estaba interno, chegou un grupo de gaiteiros. Eran os de Cántigas da Terra, e aquel neno, de nome Raúl, quedou fascinado. Ao pouco tempo, Raúl conseguiu entrar en Cántigas da Terra, e uns meses despois xa era mestre. Percorreu o mundo dando charlas e conferencias sobre a orixe, sobre o significado da gaita, pero, sobre todo, percorreu o mundo tocando a gaita, porque Raúl estivo en máis de 30 agrupacións diferentes, coas que aprendeu, percorreu festas, andivo por terra, por mar, por aire e ata por tren tocando a gaita, gañou premios, gravou discos. Esta noite ese neno está con nós, chámase Raúl Galego, é un dos gaiteiros con máis prestixio de Galicia e vai nos contar esa historia de amor que aínda hoxe continúa. É a parella perfecta, Raúl Galego e a súa namorada, a gaita. Levan tantos anos xuntos que el xa non pode vivir sen ela. Escoitouna por primeira vez nas festas da Golada onde naceu e desde os 12 anos soubo como unha revelación que o que el quería era ser gaiteiro. E mentras aprendía a tocar primeiro coa imaxinación e despois con algunha gaita prestada, foi descubrindo que detrás do seu son hai unha historia, unha cultura propia, unha maneira de sentir e un xeito de entender a vida. Así que nunca deixou de investigar, de profundizar, de aprender el e de aprender xos demais. É un home que se prodigou moitísimo dando clases de gaita durante moitos anos, de maneira que ten moitísimos alumnos, un home difusor de todas as músicas do país. É unha das persoas que máis me apoiou cando eu retornei de Barcelona aquí para Cambre. Apoiou-me, bueno, en todos os aspectos. Un gaiteiro, o sea, que conserva a picaresca e aquelo dos bellos gaiteiros, né? A miña idea é o mellor. Pero o primeiro moito non che costaba. O primeiro non, porque quería que estudiara. Ai, si, dixo, ai, a gaita, andan a pedir por aí. Sí, pero despois vin que lle gustaba, que tiña, era a ilusión del, unha palabra. Desde moi neno, Galego sempre di que naceu no centro, e ten razón, a Golada está no medio e medio do mapa. Esta era a súa casa que de pequeno a él parecía enorme. Esta casa fixo meu pai, entre outros centros de oficio foi canteiro tamén. O que pasa é que esta casa que era antes era enorme, cando era pequeniño, tiña uns ventanales, uau. Cando marchamos daqui, pasar algún tempo, me dar un pouquinho, ver as ventanas, outro dice, jo, pero como encolleron? Esta chaman ya Rúa da Parranda. Estaba che de pendellos que viñan hasta desde ese lado
hasta a mitad da rúa. E últimamente, pues, ocorreuselle esa outra genialidade, e é o empedrar o chao como se fora isto la Quinta Avenida. Pero bueno, os pendellos siguen, por lo menos siguen de pé. Aquí era o noso campo de xogos para os pequenos, porque isto só utilizaba o día de feira. E, ainda que vedes todo o conxunto, así, para min era un conxunto megalítico, ainda que non tuvera 5.000 anos de antigüedade, pero quitado o día de feira, que era o 12, e ainda sigue sendo, o resto do tempo estaba sin utilizar. Entonces para nós, pues, para os rapaces, isto era un campo de xogos magnífico, porque tiñas para xogar as agochadas por aquí, por onde querías. Moitas das transformacións sufridas na Golada a Raúl non lle chistaron moito. El prefire recordala como era antes, como aquel lugar que quedou grabado para sempre na súa memoria o día que tivo que emigrar para Coruña. Seus pais pensaron que alí atoparían un futuro mellor para Raúl e para seu irmán, así que leváronos á cidade. Naquela viaxe, Raúl aprendeu o que era o desarraigo. En aquela época había unha incorporación masiva de xente das aldeas a Coruña e a todos os outros. Por que? Que estaba pasando naquele momento? Pois, non sei, quizás era un pouco de a política que se vivía en aquel momento de facer levantar o país, pero fundindo as bases, non? Que era, pois, a desprestixo do mundo rural, potenciando máis o mundo urbano. Creo que sería máis iso. Decíase que había máis facilidades, que había máis oportunidades para traballar, para unha vida mellor. Decíase eso. E claro, moita xente, pues, o que yo propuxo, o que supuxo eso, foi un desarraigo, ¿no? Os pais de Raúl naceron os dous na aldea. Seu pai, Suso, era dos da Casa do Xastre, desta casa na que agora viven os familiares. Por iso, sempre que veñen aquí, son recibidos con moito agarimo. Raúl aproveita cada visita para repasar os detalles, as lembranzas dunha vida que lle cambiou por completo o día que marcharon a Coruña. Ele aínda era moi pequeno, pero botou moito de menos esta aldea. E o mesmo lle pasou co lugar no que naceu súa nai Nicita, menos mal que despois, cando xa ele era un mociño, viñan de visita nos veráns. Aquí nesta aldea, nesta aldea de Friufe, pues pasai todos os braus da miña mocedad. Foi o sitio onde máis contacto tomei coa realidade da cultura do país. Vivín unha realidade que hoxe é imposible nin siquiera recoñecer. Aquela cociña sin chevenea, que desfumaba polas tellas, que tiña a cociña toda negra do fume. Aquela sensación era, non sei, como moi entrañable, ¿no? Pois desde pequerrecho hasta, non sei, hasta aí relativamente pouco tempo, isto é meu punto de referencia. A miña masa. Hola, Carmen. Hola, Carmen. Que? Que tal? Que tal? Buen ánimo. Que? Antonio. Pepiño. Estás feito un campeón.
é o Muiño de Peizás. Peizás este esta rotonda de aquí. Toda esta contorna. Cando, bueno, cando me levaron, a min raptáronme daqui da colada. Cando me levaron para a Coruña, meus pais para, bueno, pues para ter uns medios, venderon todo cando tiñan. Venderon a casa, que xa vistes, venderon as leiras, todo, menos o uso do muiño de Peizás. Entón, bueno, pues unha peza que se me ocorreu, dediquei a meu pai, pois pues, en o muiño de Peizás. Cando xa levaban un tempo na Coruña, os pais de Raúl volven a emigrar. A familia sepárase, eles marchan a Inglaterra e Raúl e seu irmán quedan internos nunha escola da cidade. Tu vas ter que quedar nun internado. Un internado que aquel era como se fora un penal. Un penal? Aí, descríbeme un pouco, porque todos temos a imaxe de internado así das bastante terrible, non? Non sei sí, se era bueno, así ou non. No, do penal me refiro porque era como estuveramos ali cerrados, porque non tiñamos opción de ao fin de semana ir a ver ir a casa dos pais, nin nada disso. Cal era o peor momento? As vacacións de verán, o Nadal? Claro, as vacacións, porque quedábamos, non éramos nosos únicos, pero había, pues non sei, a mellor unha dúcia de rapaces que quedábamos ali, que nos acollían, non? E ali xurdiron dúas cousas moi importantes na túa vida. Unha, ese sentimento de galeguidade que desperta nun neno de 12 anos. Como foi isto? Por qué? Pois, non o sei. Eu creo que era ver que a maioría dos rapaces que viñan do mundo rural, que falaban en galego, normalmente, no, sobre todo no patio, non? Na clase, non, eso estaba moi reservado. Falábamos sempre en galego, con toda a naturalidade, porque era a súa lingua e a súa forma de comunicación. E era notar, pois, justamente non sei, esa connotación identitaria. E naceu tamén algo que non mantivaches durante toda a vida, que foi esa historia de amor que manteste coa música e coa gaita, concretamente. O que eu sentía é unha especie de carraxe por a imposibilidade de tela en proximidade. Petillas unha proximidade que era nun postal, ¿no? Sí. Un postal desos dos anos 60 que aparecían gaiteiros e gaitas. Desas bucólico pastoril, non? Ali... Sí. Había quen tiña postalos de mozas e Raúl tiña postales de gaitas e gaiteiros. Bueno, aquelas conseguir unha postal dunha moza sería... Complicado. Complicado, sí. Ali naceu esa paixón pola gaita e a primeira gaita que ti construíches fixéchela con tubos de bolígrafo. Sí. Como se fai unha gaita con tubos de bolígrafo? Con imaginación. Nada, pois xuntei, por exemplo, para facer o ronco, xuntei varios, pegueinos, outro para punteiro, non? E despois, para o fol, tiña un compañeiro, un amigo, que ele era externo, era da Coruña, e a súa irmá coseume nunha bolsa de plástico unha bolsinha de tela. Non? E con esa bolsa de tela e tal. Bueno, non tocaba, pero era... Foi a primeira menos... gaita física que tuvese na mano. Sí, é unha figuración. Unha figuración, bueno, como das postais. Sí, máis ou menos.
Os tempos do internado remataron cando por fin volveron seus pais de Inglaterra. Xa nada era igual, aquel neno que deixaran tres anos atrás medrara por dentro e por fora. Viñeron desde Sousanto en barco no Begoña hasta a Coruña, que era o barco mítico daquela época. Cando, bueno, unha marunda de xente ali no porto. E miña nai toda preocupada. Recordas un momento de cando os biches? Claro. E miña nai estaba, bueno, estaba meu pai máis miña nai, estaba meu irmão máis. E miña nai toda preocupada mirando ao redor. E Rauliño, onde está? E Rauliño, onde está? E estábamos así. Claro, Rauliño me traerá un pouco esas cousas. Claro, non te recoñeceu? No. No. Foi, aquilo foi un trauma. Quedouse e dixe, mamá, estou aquí. Non se desmayou porque non lle quedaron. Pero claro, dixo, no, Susiño, eu non marcho. A volta dos pais cambiou no todo. Por fin, Raúl puido ir a clases a Cántigas da Terra. Fixeronlle probas pro coro, pero el o que quería era tocar a gaita. Un día prestaronlle un punteiro para que practicase. Foi como un milagre, por fin un punteiro de verdade na man. O problema é que a palleta estaba rota. Que me chamades a eso? Palletas con muletas? Con muletas. Unha palleta que estaba rota? Estaba rota e, bueno, pues amañabas como podías. Eso é para... Pues para reventar. Canta forza tens que facer aí? Pues para reventar. Ti non reventaches, pero unha lesión tu véchela. Pois, sí, tuve unha... Creveu unha aquí o pescozo, unha hernia. Unha hernia no pescozo, de soplar. De esforzo, claro, porque había que facer un sobreesforzo para sacarlle sonido aquelo. Que tardei un montón en sacarlle sonido. Pero aínda estando ca lesión, aínda seguías. Un recurso. Conseguiche un recurso para... Como fixeches? Un cinto. Un cinto. Un cinto, pixando no pescozo. E, bueno, pues, puden curar a lesión e seguir tocando. Xa se sabe, os comezos son duros, pero hoxe seguramente non hai festa en Galicia na que Raúl non tocara, tanto religiosas como a profanas. En algunha, como no Entroido de Ío, coñecen ben as que monta Raúl. Encántalle ser gaiteiro, e será por iso que desde os seus comezos formou parte dunhas 30 agrupacións musicais. Na actualidade toca cos Campantes da Baña, con Millo Verde, coa Gaita de Sarandón, e cando quere tocar como solista faise chamar o Gaiteiro Nubeiro. Ademais, é autor de varias publicacións relacionadas coa gaita. Ten participado en todo tipo de actos e manifestacións da cultura galega. Organizou xornadas didácticas, festivais, gravou discos, dá clase. Non hai acto festivo no que non estivera. Neste que vedes, por exemplo, Raúl tocaba co ballet Rei de Viana nos actos de inauguración da Televisión de Galicia. A gaita costoulle moito a música tradicional, en xeral, entrar dentro dese concepto de cultura que se di con mayúsculas. Sí, é que para mí a cultura é cultura. Non hai mayúsculas ni minúsculas. Pero efectivamente, a xente que quere desprestixar as particularidades ou as identidades propias, basease que o universal é superior ao particular, ao local. Non, para nada. Son complementarios. Pero que esa teima, esa loita, non é daqui, nin é de agora. Iso ven desde moito tempo. Sempre houve esa pugna, esa loita, entre a música popular, non? E a música culta tamén. Quizás porque a culta tamén se escribía máis, estaba no papel. Ao popular escribíase pouco, non se facían partituras para a gaita? Prácticamente non. O que pasa é que sempre houve unha transición dun sector a outro. Músicos consagrados, pois mira, Beethoven escribiu unha das súas sinfonías con un tema de gaita, por exemplo. Bach tamén. Moitas das melodías que escoitas abaixo e dices, carai, pero isto identificaba cun tema daqui. Ten cousas concretas para a gaita. Pero a veces poñíase imitación a gaita, non? Tamén. O sea, realmente sí. non tocaba sí, gaita, senón algo que imitaba a gaita. Eso atópalo en alguna partitura daqui, xa, non? Donde hai unha parte, pues mira, na Alborada de Veiga, que pon ali, imitando a gaita, ¿no? Toca o oboe. Pois, para que vas a imitar a gaita? Pon a gaita directamente, jolín. ¿No? Pois sí, facías eso, ¿no? Es decir, como facer unha referencia remota outra vez, ¿no? De que sí, isto é bucólico, é un tema campesino, un tema campestre. Ten a gaita de fondo, pero non son a gaita. No tema de na pastoral de Beethoven pasa iso, non? Hai unha parte que non sona a gaita, pero sí a música de gaita.
escríbese moito para gaita. Sí, eu creo que sí, porque ademais multiplicouse por, pues, non sei, por un millón, por decir algo, ¿no? O número de executantes de gaita. De gaiteiros, ao mellor, non tanto, pero de executantes de gaita, isto proliferou. Que se diferencia un executante de gaita dun gaiteiro? Bueno, para polémica, ¿eh? Bueno, non importa, nos gusta non saber a polémica. Claro, que decía unha vez un amigo músico tamén, que máis que gaiteiro debíase dicir gaitista, porque claro, un violinista, un pianista, pois un flautista, pero un gaiteiro, claro, un gaiteiro, o término eiro, implica oficio. Hai o carpinteiro, non? Sí, o pequeno bardeiro, no que pensara. Claro, implica oficio. O ista, un pouco máis elitista, non? Xa dí a palabra, ista. No. Entón, claro, eu con esa reflexión dixen, bueno, gaitista, claro, é o executante de gaita, sin máis, pero gaiteiro é un oficio, e implica, non sei, un oficio artesanal, e implica, para mí implica, ten moitas máis implicacións que o simple feito de tocar un instrumento que pode ser un virtuoso de ese instrumento. Entón, de virtuoso podes pasar a ser gaitista. Pero o gaiteiro eu creo que é máis, porque é a cultura de seu, é a esencia do povo, a esencia dun sentimento, é estar involucrados nunha festa, por exemplo, é compartir cos paisanos, é tocar a pé de rúa, é conocer máis cousas que a simple música, pois, ao mellor, os ambientes como de gastronómicos ou... Casi unha filosofía, sí. Unha religión, casi. Casi, unha maneira de vivir. Unha maneira de vivir. Pois esa maneira de vivir leva o de festa en festa, como a esta do Carme que organiza o Clube San Amaro da Coruña. Unha tradición pola que Raúl sente un apego especial porque viviu vinculado moitos anos a este barrio. Aquí ten dúcias de amigos e algúns son amigos gaiteiros os que el de transmitiu o seu xeito de entender e de querer a gaita. Non é que me enseñara a tocar, sino que ademais me enseñou a sentir a gaita, que iso é moi importante. É unha persoa moi participativa, vive moito o tema da música galega, o podes ver en todo canto será vai relacionado con este tema, e tal como vedes, con moita espontaneidade, é moi alegre. Nesta procesión manténse o respeto pola tradición, aínda que hai cousas que si cambiaron. Xa non hai, por exemplo, tantos mariñeiros como había hai anos, e o barrio, antes un barrio obreiro moi humilde, tampouco ten as mesmas carencias. O que non cambiou nos últimos 25 anos son os gaiteiros, sempre son os mesmos, Raúl Galego e Millo Verde. Estamos encantados de que veñan, porque ademais é unha delicia estar con este grupo tan entrañable, non só para nós, sino para a música galega ou para... por lo menos para a música popular galega en xeral. Vai pouco que tivemos ingresados os dous, e o primeiro que lle preguntamos ao médico foi se podíamos tocar a gaita. Sí, non hai problema ningún. É un muchacho que sabe estar, sabe entrar moi ben en contacto coa xente, e os outros vamos indo detrás dela, vai nos cobrindo. A mí, a verdade, que gusta o mar, son da montaña, pero gustame moito o mar. E dentro de eso, bueno, pues manter un poquinho o ritual, ¿no? De facer a bendición do mar. Sempre dixen que aquí en Galicia podemos ir ao mar despois de que as águas se bendicen. Para ese ritual é necesario, pues, pasar a virxen, pero con aires musicales. Mira, por que nos trouxeches este sitio tan bonito? Estamos en Cecebre. Na fraga de Cecebre, prácticamente, conocedes o Bosque Animado, sí. ¿No? Que é esa obra máis emblemática de Wenceslao Fernández. E estamos na casa de Wenceslao Fernández Suárez. Bueno, Wenceslao, que non saiba, é un escritor que naceu na Coruña, pero que veraneaba aquí en Cecebre. El vivía en Madrid casi todo o tempo, pero bueno, non deixou nunca de
de estar no, no país. Viví unha etapa difícil tamén porque, digamos, o seu mellor período foi xustamente pues, despois da guerra. E por que quixestes traernos aquí? Pois houve un... Hai un home, bueno, unha xente de aquí, de Cecebre, que tuvo a teima de recuperar a memoria deste home. E, ademais, como este foi a súa casa, pois, facer algo que o rememorar, que é unha fundación. Entón, a min pareceume ben que tamén podía colaborar con eles, chamando a xente para ter actuacións, charlas... Cando das clase, cando das unha charla, que é o máis importante que che gusta transmitir sobre a gaita? A idea máis importante? Nas clases, pero eso é unha constante, non? É, máis que nada, é o sentimento é a transmisión da cultura. Máis que un instrumento do seu, senón o que falábamos antes do gaiteiro gaitista. Os valores que podes achegar co mundo no que se move a gaita, que non é só música, senón que tamén pois son os costumes, son os, como se move a xente, a idiosincrasia, todas esas cosas. Entón, eso, a veces nas clases falamos máis que tocamos. E iso que... Bueno, xa é constante, iso que máis me interesa. No aspecto técnico, pues, das unhas nocións, tens que machacalas, as achegas de partituras e todo o demais tamén van paulatinamente, pero, sobre todo, que a xente pues, asuma ese concepto de país, ¿no? E aquí o temos, Raúl na dianteira da Asociación de Gaiteiros Galegos a piques de subir ao tren. Neste caso, a un tren cargado de cultura e reivindicación. Unha viaxe simbólica coa que se lembraba a figura e a obra de Rosalía de Castro coincidindo co aniversario da súa morte. Para Raúl, este tipo de actuacións reivindicativas forman parte do seu xeito de entender a música tamén como un elemento de identidade. Nós somos todo terreo, tanto nos apuntamos a un tren como a un barco como a un avión. Hoxe, que é un día bastante especial, é reivindicativo, nós somos gaiteiros reivindicativos tamén. Neste momento tocar con él porque ten un xeito moi característico de tocar, un xeito que non todos os gaiteiros consiguen. Un gran gaiteiro, que a verdade que temos sorte de tocar con él. Armando Foliadas, pois é o primeiro. Entón, o primeiro e o último, porque empeza ele e acaba ele. Se non nos metemos polo medio, pois xa non. Se tocaches por terra, por mar e por aire. E vai tren. Por tren tamén. Por tren tamén. E por aire. Por aire tamén. Onde tocaches? Bueno, o dos avións eso non ten importancia, porque ao fin e ao cabo é como se fores un autobús grande e punto. Pero por aire, fora en Suiza, fóramos a unha estación de esquí, e na telesilla, colgados. Foixe tocando a gaita. Canta diversidade, non? No oficio de gaiteiro. Sí, cantos medios de transporte, non? En carro tamén. En carro tamén, vale, sí. Pero en carro, claro. Bueno, ahora xa é difícil, porque xa casi non hai carros. Moi difícil. Sí, vai dicir, en carro xa ya nos pode ser, agora é complicado. Moi difícil. Bueno, este é o son do chío, que dá a quinta nota do punteiro. Depende tamén da abertura da palleta que ten para que o sonido seña moi forte ou non. Entón, ocurreuseme que podíamos primeiro sacarlle volumen e despois facer un son máis grave. E fixen unha palleta. Proveina, plaf. Quedou clavado. Unha vez que está o roncón feito, non vamos a deixar que o hombre este solo, e fixemos unha ronqueta. Bueno, pois consigues un sonido bastante agradable e ademais que podes ensayar na casa cando queiras que non molestes a ninguén. Unha das cousas que sempre lle gustou foi inventar variantes da gaita, probar sons, investigar todas as posibilidades deste instrumento. Mesmo chegou a construir unha no obradoiro dun amigo. Déxame aí un cacho de madeira. Déxame aí o torno. Déxame
deixou as ferramentas todas e fixen esta gaita. E dixo, bueno, vou facela en xel, sin anela, sin nada, o máis rústica que puidera. Querendo máis ou menos retrotraerme as gaitas primitivas. Cabe destacar tamén a faceta como dibuixante. Nós tamén no Obradoiro pois, temos unha serie de dibuixos de gaitas, de gaita con barquín, a gaita de catro voces, e, bueno, dibuixos feitos por él. E, bueno, que os temos ali con moito cariño. E mesmo a gaita que ten él, pois, foi un plano que ele pasou a noso pai, a Lan Ribeira de Piquín, pero dibuixada a milímetro e con a perfección que como caracteriza, vamos, é moi bon dibuixante. Né? Sigues tendo a mesma ilusión que cando tocaches as primeiras veces? Eu supoño que sí, que ganas de tocar nunca me faltaron. Então, para min, non sei, non noto cambios. A mellor aquelas esforzábame máis porque tiña moito camiño por diante e agora vou máis descansado, pero ao fin e ao cabo é o mismo. Foi unha boa compañera, gaita. Non boa e non malo. Sí, pois sí. No bueno, malo. No malo tamén te acompañou? Con só as penas tamén tocar a gaita? Sí. Bueno, que non é de agora, non é de min, é da sociedade, pero a gaita, a música en xeral, pero a gaita entre nós acompañou en todos os momentos da vida da xente, dos ambientes sociales. Nos nacementos, nos casamentos, que é onde máis se prodiga, nos casamentos, e bueno, nos enterramentos tamén. A perda da súa muller foi un deses momentos malos, dos que non se supera nunca. Pero están as súas fillas, sempre con él, mimando a papá e acompañando tamén a súa paixón pola música tradicional, porque desde moi pequena seu pai ensinoulles a crela. Íbamos de viaxe onde fora e buscaba gaiteiros por unha iglesia en Francia, por unha iglesia en Jaca. Sí, sempre que iba, mira ali, ves un gaiteiro. Na... Sí, entón, sí, facía cousas así. E sí. Ao final feche... Unha enciclopedia, sí. Un galego. Feche que se aprecie esas cousas que te cheguen a emocionar. E alá onde foras, pois unha festiña, sempre había unhas gaitas, e así coñecemos a un mogollón de xente por todas partes. Bueno, onde pequerrechiña, sempre. Sí, eso é lo bueno. Lo bueno. Lo bueno. Lo malo non lo contamos agora. No. Estás contento de ser gaiteiro? Bueno, é o meu ser, o sea que non... É como dicir se estou contento de ter nacido, non? Pois sí. Agora estou aquí, pois hai que tirar para adiante. Sí. Carai, tan claro, o tes? Sí, tan claro. Sí, tes a mesma sensación de dicir, bueno, tiña que ser gaiteiro porque tiña que ser, naceches con eso. Sí, non o sabía hasta, pois eso, hasta máis ou menos 11, 12 anos, non o sabía. Pero bueno, é algo que vai contigo, non? En algún momento ten que aflorar. Se non foi antes, foi despois, pero
é parte do teu ser, é como, pues, non sei. Algúna vez pensaches en deixalo? En parar, máis que en deixalo. En parar, pois, non sei, por circunstancias personales, non? Pero, bueno, son ideas fugaces. Bueno, sabes que hoxe serás envexa de moita xente. Non todo o mundo ten tan claro desde tan pronto o que quere facer, e non todo o mundo ten tan claro despois de tantos anos que fixo correcto. Eu non sei se é correcto, para min é unha forma de respirar, non? É, decir, é o impulso vital. Alégrome de que dixiras ser gaiteiro. Bueno, pois... Deu nos ben a todos. Eu espero que poida, non sei, a chegar de algo á xente coa música, pero pois podes facer alegría nos corazóns dos que me rodeen. Se pode seguir. Tanto.